Ola, hoxe vou a realizar o experimento de Edel, que para el necesitamos unha pila, un arame que vamos a formar un condutor con con estes, e unha brúxula que está orientada cara ao norte. Vale, ao coller a brúxula e o arame formamos un condutor. Así que ao acercalo á brúxula facemos que a agulla eh, se desvíe. Bueno, esto debido a que hay electricidad, crea un, un campo magnético. Y bueno, eso es todo. Chao.